programa, como vedes, vos traio cousas de Raúl Gómez Pato, que puña aí, poemas dele, pero este poema non era dele. Este poema é bastante máis antigo, era de Valle Inclán, do Pouquiño que escribiu en galego, Gato Peino por aí, no libro moi bello, e pareceme que estaba bonito para poñerlle música. E por iso me gusta comenzar así. Está bonito, gustou-vos? Sí. Vale, agora vou empezar cos poemas de Raúl Gómez Pato, como vedes aí. Titúlase este primeiro, titúlase Os Zapatos. Son uns zapatos un pouco peculiares, porque resulta que neses zapatos viven uns ratos. Pero son uns ratos pequeños, non? Non hai que ter de medo os ratos, En concreto, son 5 ratos, vale? E a cada rato pasa unha cousa. Atended a letra e así vos enterades do que lle pasa aos zapatos. Aquí tamén podes facer palmas se queredes, vale? Levaba unha vela e iban a pescar, porque antes non había motores, entón tiñan que levar unha vela e ir navegando co vento. Vale, eso é unha dorna. Entón, a dorna fala de ir a navegar, de sair ao mar, e de vivir aventuras. Entón, vou vos pedir... É un barco, claro, un barco pequenino. Vou vos pedir que levantedes os brazos todos así, para ambientármonos así no mar. Ves? Así, vos vades ser o meu mar. Mira, parece que estou no mar xa. Ah, que chulo. Como mola. Que mar máis bonito. Uau. Entón, podemos pedir que fagades eso e podedes facelo incluso ao ritmo da música. Vale? Así. Vale, vamos a lá. Oleirados nos seus mares.
pasariño que aprendera de algún poema. Y penso que este un deles. Chámase A Serra de Papá. Muy bien. Gusta que tanta alegría. Vamos a pedir que hagáis una cosa conmigo, ¿vale? Sí. Vamos a pedir que hagáis el ruido de la serra. Ris, ras, ris, ras. Pero bueno, si hacéis así, cuidado con compañero de diante y detrás, ¿vale? Ris, ras, ris, ras. Ahora se ha tenido hoy y vos sigues buscando.
Thank you.
pulsera de diamantes con poli. Pulsera de cristal con pomillas que se lleva la otra como de antes. Sí, de una pulsera de diamantes con pomillas que se lleva la otra como de Vémonos pronto y hasta otra, ¿vale? ¡Chao!